O campo da Senra de Ribadumia vibrou co mellor fútbol base cunha nova edición do Arousa Fútbol 7. Este ano na competición deronse cita equipos do talle do Manchester United, do Inter de Milán, o Benfica, o Real Madrid, o Barça, o Celta e o Deportivo. Tamén o Porto, gañador deste ano. Dende o Concello fan un balance máis que positivo. Estamos moi contentos porque hai unha valoración do torneo moi positiva, tanto por parte da organización, todas as persoas que formamos parte desta familia do fútbol, que, bueno, pues, para tratar de organizar un evento para nós tan importante, onde veñen equipos pues, dos primeiros a nivel nacional, pero tamén a nivel internacional. O torneo volveu situar no mapa deportivo internacional o municipio e a toda a comarca, atendendo o seu gran impacto. Porque é un evento que tamén nos sitúa tanto ao Concello de Ribadumia como á comarca do Salnés, pois un pouco máis alá do que pode ser a provincia, non? Podemos dicir que o ano pasado hubo máis de 2,5 millóns de visualizacións, e iso quere dicir que son datos pois moi importantes nun torneo moi importante. Todos os equipos cos que falamos, todos os equipos cos que estamos pois nestes 3 días falando, nos dicen que é un dos mellores torneos a nivel internacional na organización, nas instalacións. O alcalde salienta ademais o vínculo entre eventos deportivos como este e o turismo. David Castro cree que é unha das claves para fomentar a chegada de visitantes á comarca fora da tempada alta. Tiñamos claro que o deporte que era algo que queríamos promocionar no noso concello, tiñamos claro que estes eventos eran un premio aos finais de temporada dos distintos equipos, e eso mezclando precisamente con ese turismo, pois conseguimos facer pois aí pois unha ecuación que de alguma maneira pois nos axuda a promocionar máis alá o que pode ser o concello e tamén a comarca do Salnés. O rexedor tamén pon en valor as instalacións que ofrece o concello para desenvolver o torneo nas mellores condicións. Estas instalacións precisamente nos axudan a poder levar a cabo estes eventos. Estes eventos non poderían ser posibles se estas instalacións pois non estivesen primeiro feitas, ano a ano sempre estamos pois facendo esas melloras, esas aportacións económicas que son moi importantes para ter as mellores instalacións. Nas semifinais medíronse o Porto contra o Manchester por unha banda e o Barça co Valencia pola outra. A gran final entre o Porto e o Valencia acabou caendo do lado dos portugueses 3-0. Por segundo ano consecutivo, os lusos fixéronse co título nunha edición na que o premio á deportividade foi para o Vissel Kobe do Xapón.